Nacín o 4 de xuño de 1942, nun pobo ourensán chamado Xunqueira da Envía. A miña familia era humilde e traballadora, e os meus pais eran Alejandro e Angustias, e traballaron de caseiros para logo formar a súa familia de 8 fillos, dos cales eu son a quinta. Con 10 anos mandaronme a un colexio de monxas, en Valdevimbre, un pobo de León, onde aprendín moitas cousas. Participábamos nas labores das igrexas, iba cas monxas dar catequesis polos povos, estudiábamos, entre outras cousas, alí aprendín a bordar. Gardo moi bons recordos desta etapa da miña vida. Estarei eternamente agradecida por todo o que fixeron por min. Hoxe en día aínda manteño relación coas que aínda viven. Con 15 anos comecei a miña vida laboral. Marchei a traballar a Salamanca, a un sanatorio de tuberculoses, porque polo ano 58 había moita xente enferma. O meu xornal era de 450 pesetas e corría moito risco de contagio. Recordo que algunha vez tocoume limpiar o quirófano e era algo realmente traumático para min. As miñas principais tarefas eran a cociña pola miña xuventude e riesgo de contagio, aínda que despois tocaría atención a enfermos en planta. Cada planta a levábamos 3 ou 4 rapazas, cunha monxa. Encargábamonos da xestión da 7ª planta. Cando retornei a Xunqueira, coñecín o que logo sería o meu home e comenzamos a salir. Estiven traballando co médico que por aquel entonces estaba no meu pobo. Era valisolitano e tiña 3 fillas. Eu encargábame de todo. Limpieza, cuidaba as nenas, lavaba a roupa, a man, xa que daquela non existía a lavadora. Facía a comida e algunha vez ata axudante de enfermeira. O meu xornal era de 300 pesetas que eu entregaba aos meus pais. Casei con 19 anos e marchamos traballar ao País Vasco. Tiven 3 fillos. Antes do nacemento do meu tercer fillo, éramos socios do Centro Galego e participábamos activamente na súa fundación. Naqueles tempos había moitos galegos no País Vasco, polo que o centro pasaba dos 100 socios. A nós tocounos rexentar o bar da asociación. Cada ano un socio rexentaba o bar. As principais tarefas eran cobrar os recibos da asociación e manter todo limpio e preparado. Sempre tiñamos pinchos de polvo, callos, empanada, etc. Todos os sábados había ceas e tamén había celebracións típicas de Galicia, Entroido, Magosto, etc. Recordo un grupo ourensán que fora tocar ao Centro Galego. Aquel día casi non dábamos feito. Había moita xente e tivemos que pedir axuda aos amigos de outros bares. Era un martes do Entroido. Cando naceu o meu terceiro fillo, non podía traballar fora e atender aos nenos, porque daquela non había garderías. Cando os meus nenos medraron un pouco, volvín ao traballo. Nesta ocasión, ocupeime da limpieza da escola a que iban os meus fillos, así como un banco e casas particulares. No ano 78 regresamos outra vez a Xunqueira, porque chamaron ao meu home a traballar nunha empresa. Traballou en varios traballos, a pesar de que ele era un torneiro de primeira. No 89 pedimoslle traballo a un amigo e marchamos a Mallorca a traballar nun hotel. Fomos o meu home, o meu fillo pequeno, Miquel, que daquela tiña 17 anos, e eu. Miquel traballaba de botóns, e eu na limpieza. O meu home era mecánico polas noites. En Palma eu botei un ano. Meu fillo estuvo 2 anos, ata que o chamaron para facer o servicio militar. Meu home estuvo ali 14 anos, hasta que enfermou e morreu no ano 2000. Eu estaba traballando co meu segundo fillo, que ten unha cafetería en Xunqueira. Todos os anos ía un mes de vacacións a Palma, co meu home. Tamén viña ela a pasar 3 meses cando remataba a tempada, porque o traballo era temporal. Agora, con 67 anos, estou soa, desde hai 9 anos. Na actualidade, entretéñome con viaxes, manualidades, ganchillo, bolillos, pintura e informática, onde cheguei a facer cousas como esta. Vamos, que me gusta participar en todo o que podo. Tamén estou rodeada da miña familia que me axuda a levar con alegría o día a día, e por eso lles quero dedicar este videomontaxe, con todo o meu amor que fun quen de realizar coa axuda de Alfredo, o meu profesor.